Estamos aquí no IES Castelao, o antigo Instituto do Calvario, onde estudou se formou académicamente Xela Arias. Concretamente, o que quero desenvolver, aínda que sexa moi brevemente, non aspectos da relación persoal que tiven con Xela, que de alguna maneira se proxectan este ano con especial incidencia, senón, sobre todo, de Tigres como a cabalos, un libro importante na súa traxectoria que publicou no ano 1990, acompañado de fotografías de Xulio Gil, e que foi un libro que, a xuízo da propia Xela e máis de Xulio, non foi un volume que se entendeu no seu momento. Creo que a biógrafa Chus Nogueira quen comenta que tal vez a sociedade galega daquel tempo, nos anos 90, non estaba preparada para un libro destas características. Por que? Non tanto pola estética literaria de Xela Arias, que xa viña de alguna maneira dialogaba con Denuncia do Equilibrio, senón fundamentalmente pola achega de carácter fotográfica na que tamén se incorporaba como modelo de espidos a propia Xela. Ela era moi consciente, segundo algunhas entrevistas as que puiden ter acceso e algúns testemunhos de carácter persoal, de que sería un libro que probablemente tería certa polémica, mas quedou fundamentalmente ferida ou magoada por unha visión tal vez pouco literaria e que non valorase na súa xusta medida un proxecto no que dialogaban desde a independencia, fotografías e máis os propios textos poéticos de Xela Arias. Dito isto, o que quería era concluir tamén cunha lectura dun poema xustamente de Tigres como a cabalos, que é un libro ao que eu lle teño especial aprecio, por outro lado, porque recordo perfectamente tamén a inauguración deste proxecto no Salón de Actos do Colexio de Arquitectos de Vigo, alá por marzo de 1990. O poema que vou ler di así: sabes que de noite se acumulan os presaxios, que os suicidios, os martirios son a fame dos delirios, que perder pé sería unha ambición preciosa, e delatas o tempo que analizas mentres palpas no brillo das cortinas pasos azulados de rapazas acendidas. E delátala a tentación do río, que iría un día así mansiño a fin, cos poucos estalos inundando de esfollarse, sabendo que perder pé sería unha ambición preciosa. Un poema dedicado por Xela Arias a Luís Mariño.